Ola, benvidas e benvidos. Hoxe é venres 22 de xullo de 2022 e estamos no estudo de grabación de Roxín Roxal. Ben, podedes nos seguir na nosa canle de YouTube e tamén no dial de Radio Filispín. Un saúdo para Radio Filispín. Lembrámosvos que podedes vos suscribir a nosa canle, que non vos custa nada, e ademais así podedes recibir avisos das seguintes entrevistas que teñamos. Ben, hoxe temos aquí con nós a Carlos Callón. Vóuvolo presentar. Carlos Callón, benvido. Moitas grazas. Hola, que tal? Que nos vas falar do libro do libro negro da lingua galega do que és autor. Sí, unha autoría, porque alguén ten que asinar o libro, non? Mas en realidade, ainda que sexa un libro de sinatura individual, e lembro ser individual, son centos de persoas as que me enviaron información e as que lle debo tamén pois poder completar esta obra dun quilo 100 gramos, como máis pesada é a lousa que leva a nosa lingua, como dixo Marcos Maceira cando presentamos o libro, non? Moi ben, bueno, pois xa nos empeza dicindo que este libro, inda que é da súa autoría, en realidade non é da súa autoría, son de moitos máis. É para usarmos todas e todos. Sí. Moi ben. Ben, antes de comezar aquí a falar de Carlos, a darlle así pé a falar, quero expresar no nome da directiva de Roxín Roxal un comentario sobre estes tempos tan terribles que están pasando, que está o que adoita, por desgraza, ser normal, que é a destrucción sistemática e criminal dos bosques autóctonos a nivel planetario e, ademais, que consolidan, o sea, a consolidación do cambio climático. A Xunta afirma ano tras anos que non hai tramas incendiarias, mais os bosques autóctonos, os carballos, non arden sós. Tampouco arden por descuidos, porque alguén tire un pitillo, e, desde logo, tampouco é porque teñan sotobosque, que algunha xente pois chama maleza. Os bosques arden basicamente porque lles prenden lume. Ben, neste marco de capitalismo salvaxe e totalitario, pois as construcións colectivas e o patrimonio cultural tampouco quedan libres. E os idiomas, as linguas, son outra das vítimas. Lingüistas falan de que alrededor das 7.000 linguas que se falan hoxe no planeta, a fins deste século, que estamos no 2022, o sea, falamos de pouco tempo, a fins deste século, que se perderán entre un 50 e un 90% das linguas hoxe faladas. Bon, agora, esta breve introdución, agora sí que vou facer unha presentación de Carlos Callón. Carlos Callón é licenciado en Filoloxía galego-portuguesa e románica pola Universidade de Santiago, foi profesor de galego en institutos aquí en diversos institutos no país, mais agora mesmo está en Lisboa como profesor de Xeografía e Historia. Ten escrito moitos libros, varios libros, fundamentalmente de sociolingüística do galego, do idioma galego, e desde o ano 2014 pois publica poesía, outro campo. Moi ben. Carlos é tamén moi coñecido para a maioría das persoas porque entre o 2002 e o 2014 foi presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, protagonizando, unha época moi activa da Mesa, e tiñamos tamén a Paco Vázquez de alcalde da Coruña, co que houve ademais que ir a tribunais para asuntos tan básicos como foi o topónimo da Coruña. Por eso é tamén moi coñecido polo gran público. Ben, de Carlos podemos salientar, inda que quen non o conozades, pois xa o comprobaredes a través de hoxe, pois o seu entusiasmo, o seu humor, a súa alegría, a súa... é sempre un placer falar contigo, Carlos. O sea, que estamos encantadas con terte aquí en Roxín Roxal. A mal tempo boa cara. Exactamente. Bon, vou comezar cunha pregunta que enlaza o que fixen da introducción co de agora. A ver, Carlos, os idiomas arden sós ou é que lles prenden lume?
Si, ti ademais fixeches algo que me parece moi importante, que é tamén velo non só na nosa dimensión, senón na dimensión mundial, de como estamos para un mundo que hai determinados grupos empresariais e de poder que queren eliminar a diversidade humana, e iso é verdade, non? A idea de eliminar a diversidade cultural, a diversidade ambiental, pensando só nun beneficio a curto prazo para esas pouquiñas persoas. Nunca na historia da humanidade houbo tantas persoas multimillonarias e, no entanto, con que nos encontramos con que o soño desas persoas produce monstros para a imensa maioría da humanidade e, ademais, coloca en risco o futuro da humanidade como tal. Vémolo nestes días, ademais, para quen pense que ás veces os que temos sensibilidade con iso, que somos agoireiros, vemos que non é cousa de 4 agoireiros, que non é cousa só de científicos especialmente sensibilizados, non? Iso é algo importante. O que é necesario tamén é que as institucións pois cumpran o seu cometido e estean a favor da sociedade. Iso en xeral, que nos encontramos no caso tamén concreto do noso país, pois vemos ao longo dos anos que o país co que nos identificamos, pois que pode desaparecer. Entón a Efectivamente. pregunta é, somos capaces de imaginar unha Galiza sen mar? Co Prestige vimos esa posibilidade, por exemplo, houve moitos outros, mas co Prestige vimos ese risco. Somos capaces de imaginar unha Galiza sen monte, co que estamos vendo nestes días? Somos capaces de imaginar unha Galiza sen lingua? Iso que sería? Ese pesadelo pode ser unha realidade se non nos movemos. Entón, aí sí que temos que apelar a todas as persoas a que fagan o posíbel para que esa situación non se produza e que o noso país siga tendo mar, monte e cultura propia. Moi ben. No libro do que imos falar agora mesmo, ti estás falando dos 500 anos de represión da lingua galega. Quero dicir, volvendo ao de antes, arden ou préndenlle lume. O galego, a situación que ten hoxe o galego, ser o idioma menos falado dentro do Estado español é a única lingua que está perdendo falantes. Non só porque cada vez haxa menos galegos e galegas no país, sino tamén porque en proporción, a nivel de proporción, os nenos, ao futuro non falan galego. Entón, esa situación non é unha situación de que sexamos así, sino de que é unha situación que ten unhas causas. E ti intentas que neste libro, bueno, eso estou preguntando, non estou afirmando. Estás intentando... Non che deu tempo a velo aí. Non vin porque isto necesito moito tempo. Si, e conste que se pode ir lendo pouco a pouco tamén, porque ten unha primeira parte que é unha introdución de unhas 30-40 páxinas onde se explica así a visión xeral da historia da lingua dunha forma resumida e despois vai desde 1480 até 1986 seleccionando episodios significativos. Algúns dedícase a algunhas páxinas, que son menos coñecidos, si que dedico máis tempo a explicalos. E depois outros que son máis coñecidos, pois resolvense mesmo media páxina ou así, co cal mesmo é un libro que se pode levar á praia. Que se pode levar no peto, non? No peto non. Con petos grandes. Mas hai cousas que pesan máis, dos manguitos a boia ou non sei que. Sí. O outro día na presentación de Ferrol, unha moza díxome que o levaba á praia. E goste que eu teño dito que tamén era bo levalo e abrilo así e a ver que páxina saía. E a partir de aí, pois mira, dar un tema de conversa coa parella ou co amigo ou coa amiga ou porque ainda que son temas de conversa en xeral tristes, non? Porque ao final é a represión da nosa lingua, da nosa cultura, por un lado sempre dá para falar e despois en moitos destas historias ímonos encontrar tamén co lado positivo, non? Porque hai moita xente que en momentos moi complicados non calou, non? En momentos en que parecía que eran voces clamando no deserto e dixeron non, como é que os nenos non se lles ensina en galego? Como é que non se nos permite entregar papéis en galego? Por que están castelanizando os apelidos da xente nos registros civís sin preguntarlles tan sequera a xente? Por que? Non, xente que fixo preguntas e levantou a voz, entón iso tamén é bonito, ver que somos que herdamos as secuelas, mas que tamén somos herdeiras e herdeiros de moita xente loitadora que non desfaleceu e que non somos capaces de transmitir ese facho co intención e o desexo
de que non haxa que escribir máis libros como este, claro. Esperemos Pois. que isto sea definitivo, que non siga habendo. Acabas de decir, perdón, que acabaches, o sea, empezou en 1400 e pico e remata en 1986. O libro, claro, como sabemos, a represión do galego continúa de outro xeito Continúa de outro a día de xeito, hoxe. sí. Hai uns días o PP de Baiona, non, dicía que el gallego non é para el verano, un comunicado, criticaban o contacontos Quico Cadaval, o cal me doe tamén case persoalmente, non só por coñecelo, sino porque é da parroquia de meu pai, de Carreira, entón iso é para mí imperdoável que critiquen a Quico Cadaval, porque fixo un monólogo en Baiona en galego. E din literalmente o PP de Baiona que onde están los derechos de los habitantes de segunda residencia. O sea, un criterio que se o aplican, imagínate que o aplicasen en Salamanca, que o aplicasen en Valladolid. Entón, as persoas que veñen de fora teñen dereitos sobre os de dentro. Ademais, eles, quero dicir, outro día mesmo houve unha persoa xa, un home que mandou unha carta ao director dicindo que no seu nome que non o dixesen, non? Que el non falaba galego, mas non tiña nada contra o galego. E chegaron a dicir que debería, en verano, limitarse el uso de nuestro dialecto. Estamos falando de hai días, non é unha cousa... É penoso, porque ademais incluso non é que se queixe tampouco nadie de fora, é que nós mesmos estamos dicindo, por favor, non falemos o noso idioma, que hai xente de fora que lles pode molestar. Claro, exacto, un grupo, pero é que tamén é moi interesante. Isto lémbrame, Antonte, presentamos o libro en Ourense, entre as persoas que participaron estivo o magnífico Isaac Alonso Estravís, non? O autor dese libro, dese dicionario incrível, calquera pode consultar en liña, un dos mellores lingüistas vivos de Europa, sen dúbidas. El contou, por exemplo, como cando el era noviço, cando se meteu para Freire, como lle prohibían usar o galego, como dabanlle unha cadeliña, unha moeda de pouco valor, a aqueles que falasen en galego, entón tiñas que ir pasándolla a outro, sí? E ao final do día, quen tivese a cadeliña, pasaba a noite de xionllos. E a maiores... Como era? Que lle iban pasando a Sí, cadeliña? a idea é, se eu teño a cadeliña, entón eu teño que librarme desa cadeliña. A cadeliña é unha moeda de pouco valor. Entón, no seminario de Lugo, por exemplo, era un anel, pero ali era unha moeda. En Oseira, no mosteiro de Oseira en concreto. Entón, eu vexote a ti, non sería o caso porque serían só masculino ou só feminino, mas vexote a ti, entón tento facer que ti fales galego. El dicía que ás veces o que se facía era beliscar a outra persoa, porque así se dicía... merda. Exacto, entón era, lévala. Entón era, e así iana pasando, até que ao final do día tivese iso, pasaba a noite, ou polo menos o comezo da noite, de xionllos. El comentaba tamén que lle ensinaron a confesarse do pecado de falar en galego. Até que un día chegou un padre leonés e el dixolle: padre, me confieso de que he hablado en gallego. E o señor de León dixolle: que me estás a dicir? Que pecado, en que catecismo aparece iso? Mas é moi interesante porque, claro, por que o señor de León se extrañou por iso? Porque el non o educaron en que o galego é algo inferior. E a nós lévanos educado, xa non só desde hai décadas, é que desde hai séculos que a nosa lingua non serve. E no libro negro da lingua galega xustamente vese como ese proceso de represión comeza dunha forma moi temperá. Por exemplo, que o castigo máis antigo que temos documentado dunha lingua do Estado español é do ano 1543, dunha lingua na escola, 1543, anterior ao vasco, anterior ao catalán, que explica na Escola de Gramática de Tui como hai que reprimir os nenos que falen en galego. Non? Di con palmas, pérdida de puntos, de rodillas, de novo nos encontramos co castigo dos xionllos, de rodillas, e se non, se procederá a lo máis conducente, non? Que aínda se vai ir máis alá diso. Case o sorprendente, tendo en conta que desde 1543 até 1980 temos rexistros de castigos físicos por falar en galego na escola. María, o sorprendente que aínda falemos, que esteamos aquí en Roxín Roxal. Eso é verdade, somos un pouco resistentes, iso tamén é certo. Tamén porque
probablemente os estados, o Estado español non tiña moita forza. Quero dicir, tamén por desgraza non había moitos nenos ni moitas nenas galegas que foron á escola. Entón, ese tipo de castigos pois iban, supoño que moitos ás minorías ilustradas, que podían ser frades, curas, a xente que estudaba, non? Sí, claro, No. depende, exacto, depende da época. Ao comezo, como os procesos de substitución normalmente son así, primeiro vas a grupos concretos, non? Para de grupos que sabes que despois van ter capacidade de ramificación na sociedade e despois vas ampliando, non? Efectivamente, a violencia é máis masiva, como ti ben dixeches, conforme a escolarización avanza. Mas Sí. o que é curioso, sorprendente, para moita xente seguro, é ver que non só... Moita xente mesmo se sorprende de saber que había castigos físicos mesmo durante a ditadura, non? Mas a maioría penso que o dá por sentado, só que ás veces non coñece ben as dimensións do fenómeno, non? Mas que houve castigos físicos antes e despois, iso sí que ás veces hai xente que o nega, porque pensan que o galego só se perseguiu durante a ditadura e nada máis. Aí aparecen varios exemplos, isto é unha antoloxía, podrían colocarse máis, mas, por exemplo, un señor dos anos, un señor, era un rapaciño, nos anos 20, era o mellor alumno da escola. O profesor é o típico, non? Que formaliño, estudiosiño, o profesor estaba encantado con ese alumno. Ese alumno falou en galego co profesor, en Valdeorras. Que fixo o profesor? Colleu unha vara, ra, de acordo? El di que chegou sangrando con hematomas á casa. Por qué? Porque o profesor quería deixarlle moi claro que non podía falar en galego, que se quería avanzar na vida non podía usar o galego. Non, isto, anos 20 estamos a falar. Sí, que pois moitos, eu a partir disto tamén, despois quen puider, pois vémonos tamén a 7:30 aí no Liceo de Betanzos. Sí, de Betanzos. E normalmente temos conversas nos actos e moita xente contame cousas que non están no libro ou amplíanme ou certifícanme cousas que aparecen no libro. Por exemplo, no libro non aparece unha cousa que é, por exemplo, que no Berbés dos anos 50 a profesora ataba os nenos á cadeira se falaba en galego, la silla del castellano. Outras sí que aparecen que simplemente o que fan é reforzarme, dicirme, non, Carlos, ti non sabes, iso tamén o vivín eu, tal. Noutro caso dos profesorado expedientado nos anos 70, despois de morto Franco, a finais dos 70, comezos dos 80, por dar aulas en galego, o outro día tamén me falaron de outros casos que non aparecen no libro, dicíndome, é que non se atreveu a denunciar, eu estaba comezando a miña carreira profesional, entón era outra compañeira, veu o inspector, e dixolle que se seguía falando en galego ia ter problemas. Entón, hai moitas historias das que é fundamental que coñezamos e das que falemos para podermos así aspirar a ter un futuro. Claro que sí. Mira unha cousa, como te documentaches para... Bueno, a hora do que estás falando recentemente que che chega xente que che conta, que ademais seguro que queda sorprendido da cantidade o sea, de ir verificando tanta represión, non? Sí, é xente Por que normalmente non fala diso, mas unha vez que lle das pé, din... Que lle das... É curioso tamén que a xente, cando che conta a represión, normalmente o contacho ou quitando importancia ou mesmo ríndose, como se a cousa non tivese maior peso. Maior importancia. Non? Que é unha forma xustamente de autodefensa. Non é, sí, na escola, sí, pegabanche, dabanche carreira, pero no recreo deixabanche falar. Outros que din, non, no recreo é verdade que había aí unha profesora moi obsesionada e me tirou unha comida unha vez porque falaba galego, non sei que, pero como quitándolle sempre peso. Importancia, sí. Mas non ten importancia porque esas persoas cambian de lingua en moitos ámbitos da súa vida porque entenden que o correcto cunha descoñecida é falar en castelán. Se non ten importancia porque moitas persoas pensan que a lingua de seus pais non serve para os seus fillos. A cuestión é que sí que hai secuelas e a única forma que temos de poder limpar esas feridas que teñen secuelas na realidade é falando delas. Como di Lacan, un acto non se valora polas intencións, un acto só se pode valorar polas súas consecuencias. E as consecuencias aquí están a ollos vista. Están, por desgraza, sí. Pero, bueno, seguindo volvendo á pregunta, que digo que testimonios orais tes agora, según empezas a falar, que che van contando así máis xente, e, bueno, dos máis recentes. Pero, onde encontraches? Porque non é moi doado de encontrar este tipo de documentación de tempos pasados, non? Como
como fuches sacando os temas, os datos? Claro, eu ao comezo, cando hai 8 anos me puxen coa idea de facer este libro, eu pensei que era compilar un pouco cousas que estaban en sitios dispersos, eu pensei que era necesario termos unha ferramenta nós nese sentido. Pensa que no caso catalán, desde os anos 80 teñen xa un libro que explica a represión do catalán. No caso vasco, desde os anos 90. Entón, eu pensei que sería compilar daqui e dalá, mas despois decateime de que faltaban moitos arquivos por abrir, que había moitas cousas por... Eu sabía algunha cousa concreto da que eu xa desde os anos de estudante tiña inquedanza por saber máis e non conseguía saber máis. Non? E pois pude saber un pouquiño máis. Só un pouquiño. De feito, onte un rapaz que estuda historia e que veu a presentación da Coruña, animei no que a ver se podía, el era capaz de investigar e coñecer un pouquiño máis aquí, porque isto non é un libro fechado, isto ainda hai traballo por facer. Entón, fun tirando de fíos. Ás veces, pois, un libro, por exemplo, o último grande libro de Lois Sobelleiro, que a propósito debería ser reeditado, pois colocaba algunhas indicacións sobre algúns casos de represión lingüística e fun tirando dese fío. Entón, a partir de aí, funme encontrando con regulamentos escolares no século XVIII que estaban sen editar, por exemplo. Noutros casos, libros de memorias, noutros casos, pois, investigadores que me ían indicando cousas tamén. Tamén, por iso dixía o de libro colectivo, porque en realidad, a ver, elaboreino e todo isto, mas en realidade moita Escrito xente... está escrito por ti, non? Está escrito por min, máis seleccionadas as partes por min, mas é verdade que, claro, sen todos os investigadores, investigadoras, pois eu non daría feito isto. Entón, ás veces tratábase de ir a arquivos. Na Biblioteca Xeral da Universidade de Santiago de Compostela axudaronme moitísimo. Moitos arquivos foron moi amáveis. No arquivo diocesano de Tui tamén, por exemplo, no arquivo do Museo de Pontevedra, mas a Biblioteca Xeral da Universidade de Santiago de Compostela, a verdade é que teño que dar un aplauso especial. O arquivo de Rianxo, por exemplo, imos ter a presentación en Rianxo o día 24, na véspera do Día da Patria, e vai participar un home, puden consultar a documentación no arquivo da vila, un home que tivo unha ameaza por parte da administración de que ia perder o seu traballo como taxista no ano 1972 porque decidiu escribir na porta do taxi Rianxo. Entón, o alcalde franquista dixo que iso era como un golpe de Estado en la portezuela de un taxi. Está o documento, que aí está a fotografía para quen poida pensar que, en fin, que esas cousas non aconteceron. O documento onde se mostra que han 48 horas. Se en 48 horas non escribe Rianjo, perdería o seu posto de traballo. E imos ter en Rianxo a ese home que nos vai poder contar o seu testemunho. Entón, son iso, fontes moi diversas, hemerográficas, hai xornais que, meu Deus, eu teño que ir a unha revisión da vista, porque é verdade. Por exemplo, o xornal Ideal Gallego, houve varios anos que tiven que ver número a número, os que estaban a miña disposición. Eu tamén indico aí que hai moitos que número en papel, que número a número en papel algúns e outros digitalizados. Pero unha digitalización non sempre, tamén o material de orixe xa está como está, entón non sempre era moi boa. Entón, iso, que é, digamos que son fontes diversas, mas sobre todo co combustible do entusiasmo, non? Isto fixo no meu tempo libre, que non sempre é moito, ás veces por razóns persoais, outras por razóns profesionais, mas sempre coa curiosidade de, unha vez que comezas a tirar dun fío e dices, este señor quen era? Anda, pero este profesor que defendeu no século XIX o ensino en galego, onde estaba que non mo contaron? Entón, comezas a tirar, comezas a encontrar cousas e a partir de aí sai isto. Unha das anécdotas que contas ti no teu libro e que é de tempos pasados, pois é actualizada, está actualizada, temos aquí unha persoa que nos pode contar que eso seguiu sucedendo, que o viviu ela. Alicia, temos aquí a Alicia López Pardo, tamén de Roxín Roxal, que nos vai contar sobre a represión. Ela deu clase mestra, deu clases nas aldeas, nos Ancares, por aí, e agora vai nos contar a súa experiencia. Pois, eu conto porque Carlos bon día me escoitou e recolleuna. Entón, a miña sorpresa foi que aparece no libro.
Pero contella de casualidade, non? Foi así, Sí, non sí, sí, entrevista sí, sí. xadrez, quero dicir. Sí, sí, mas é unha anécdota que penso que é moi importante que todo o mundo saiba. Sí, sí. Pois trátase dunha anécdota que é unha das normais anécdotas. Non é a miña escola, foi unha experiencia na miña primeira escola, alá nas montañas dos Ancares. Bueno, é chocante, pero era normaliña, o sea que eu quero máis que nada contextualizar os feitos, non? Entón, trátase desa época en que a lingua no sistema educativo nin soñala. O sea, era todo unha ilegalidade falar galego, con, vamos, acoso, persecución, denuncias de todo o que houbera, non? Por parte das autoridades educativas e, en xeral, na sociedade, o sea, non estaba nin pensado. Entón, é a época tamén en que hai un despertar, un retomar, outras referencias, o sea, empezamos falamos dos anos 70, entrando nos 80 xa, de final da década dos 70. Entón, pois xa nos tempos da democracia. O sea, Sí, bueno, con todas as chamada secuelas da ditadura, o sea, estamos nunha transición no que hai un retomar, non? O sea, empezamos a retomar as pedagogías daquelas mestras republicanas, da escola nova, escola moderna, non? Da pedagogía Freinet. E todo isto, eu tive a sorte de incorporarme a miña función docente de mestra con compañeiras que estaban xa nesa onda. Entón, foi o que a mí me contaxiou e me deu forza. Teño que recoñecer que fomos un movimento de xente, naquela época, xente nova, pero tamén había xente non nova que nos transmitiu sempre é interxeracional todo isto, non? Entón, foi unha toma de conciencia moi forte de outra pedagogía contra a escola escolástica tradicional das enciclopedias e do machaque. Entón, nós xa íbamos con esa visión, aínda que non íbamos formadas debidamente. Pero sí, íbamos convencidísimas dos nosos fundamentos pedagóxicos e humanos e dos valores que había que defender en contra de todo o que se nos obligaba daquela escola formal. E, bueno, isto hai que encaixalo porque foi época de represións directas, pero de tanto convencimento e tanta paixón polo que facíamos que o normal era declararse insumiso. A rebelión, a revolución, o sea, chamábanos mestras revolucionarias e controlábanos 4 postos, a min concretamente 4 postos da Guardia Civil da zona. Entón, eso quere dicir que o convencimento, o compromiso, a integración na realidade, naquela cultura, naquela vida, a integración que había que ter na escola, nos escolinos, que se chamaban ali, pois eso levábate ao que fora, o sea, arriscarte hasta a última. E esa loita foi unha conquista. O sea, a normalización lingüística non veo así, é que foi moi peleada, moi loitada, daquela mestres e cregos, hai que decir, había moitos cregos daqueles que loitaron tamén polo galego, quizá os que sufriron a represión no seminario, porque eu conocía moitos. E entón, esa conquista foi o que nos foi levando ao camiño da normalización. E, bueno... No, ibas contar tamén unha anécdota de represión lingüística que lle comentaches a Carlos. Sí, pois a anécdota trátase de que tamén a teño que contextualizar, o sea, unha escola mixta unitaria de nenas desde 4 anos a 16, porque tiña nenos fora de idade escolar que viñan igual, o sea, todas as idades, donde eu chego de nova estrenándome como mestra e atópome con os nenos, bueno, entrei falando galego, xa era do único que estaba segura que tiña que ser a escola en galego, despois carecía moito de recursos, pero, bueno, estaba moi convencida e os rapaces, os escolinos e escolinas, pois quedáronse como, o sea, cortados, o sea, como a maestra falando galego, entón estaban tan desconcertados que non me respondían, non falaban, o sea, non podía haber diálogo con eles, que non se expresaban. Entón, eso xa me quedou dunha maneira que non sabía que facer. Digo, pero que fago eu? Que pasa? Entón, eu non podía entender que era polo feito de eu falar galego. Entón, digo, bueno, teño que integrarme moito máis na súa vida, quedarme entre eles e convivir moito máis con eles nas súas casas, no seu ambiente, e ver que pasa, porque aquí hai algunha eiva, pasa algo. Entón, foi cando comprendí que eran nenos un espabile profundo e, vamos, unha maravilla,
pero que ante o feito de que eu rompía os esquemas, non se atrevían a falar galego porque a represión de falar galego na escola estaba aínda aí, e non se atrevían, e o castelán dábaselles moi mal. Entón, a miña cousa foi pouco a pouco, non? Entrar nesa confianza, hasta que empecé a buscar mecanismos de decir, a ver, de que se expresaran cos seus sentimentos, daquilo que o importante é a nosa expresión profunda. Non vimos a aprender tantas cousas, senón primeiro a ser nós, a expresarnos. E a partir de aí ocurriuseme levar un libro que me parecía que os podía motivar. Levei Memorias dun neno labrego. E naquela rolda que facíamos moitas roldas para falar e para comunicarnos, para irnos coñecendo, ese libro foi clave. O sea, foi un libro de despertar, de sentir os seus dereitos tan claros e a necesidade de expresar, que foi o fundamento de empezar a traballar o texto libre, a expresión libre, a creación. E foi como un romper, como un manantial que o tes pechado e abres. Foi tremendo o despertar. Entón, a partir de aí, empezamos a traballar xa a opinar do que, sobre todo a opinión, a analizar a súa situación, a análise crítica da súa realidade, non? E a expresión libre. E iso foi un despertar precioso, pero tan precioso que eu alucinaba con eles, como de repente, isto foi todo nun trimestre. Eu cheguei no mes de febreiro destinada e naquele trimestre sucederon cousas increíbles. Entón, que esa represión, no momento que tomas conciencia, desaparece dunha maneira forte, non? E foi moi bonito porque foi cando empezamos a facer os primeiros periódicos en plan cooperativo, a correspondencia escolar, que era un traballo cooperativo de todas as mestras da montaña e de moitos outros sitios. E froito dese traballo, nunha imprenta de xelatina, precioso, e que o facían eles e tal, todo moito máis complicado que a edición. Pois ese material, facendo un periódico deses, apareceu un día unha inspectora que viña a por min polo galego. E quedouse tan alucinada do que viu que non se atreveu. O sea, respetoume, incluso me pediu o periódico cando acabara, porque quedou alucinada dos cartaces, toda a expresión libre que había, dos nenos, crítica, pero respetouna. Entón xa foi un avance enorme. Pero no medio de todo isto, como cando abres as portas da escola a vida, surcen cousas máxicas. Entón, ali tuvemos unha experiencia increíble, unha experiencia moi bonita, máxica, e os rapaces vivírono con tanta paixón que, convertírono nun centro de motor da vida da escola, non? E iban escribindo sobre ela diariamente, tiñamos como diario de tal. Foi a raíz dunha pita que se nos presentou na escola, e a poñer os ovos. Non a podo contar, que é moi longa, pero si vos podo mostrar que isto se chegou a publicar. Que ten se chegou a publicar. Está registrada a historia da pita. A historia da pita que elixiu a nosa escola para poñer, contada polos escolinos dos Prados. É unha experiencia moi longa de contar, pero, hai que ler o libro. Hai que ler o libro. Estamos a ver se redita porque está esgotado. Pero para que vexades a donde pode chegar a identificación ca lingua, unha vez que te identificas co teu sentir ca túa lingua. O sea, pasar de ser auténticos nenos con un bloqueo de expresión total a ser así de creativos en cousa de moi pouco tempo, non? E, bueno, a raíz desto, pois, tería que falar de cousas preciosas dos traballos de correspondencia escolar das compañeiras todas que se fixeron na escola. Este libro tamén, de alguna maneira, foi cooperativo o seu traballo. Pero, bueno, non vos lo podo agora... Bueno, agardamos pola próxima edición. Moitas grazas, Alicia. Bueno, contextualizaría un pouquiño daquela experiencia de que, desde logo, algo que temos que retomar de todos os tempos foi que solo donde houve insumisión, donde houve valentía e donde houve compromiso, e sempre que se conxugou o compromiso ca paixón e se conseguiu que se consiguen algunhas cousas, claro. E podemos, creo que é un pouquiño a clave do optimismo, non? A partir de aí poden xurdir moitas cousas, pero desde logo ten que ser desde unha pedagogía comprometida. E que a escola ten un gran papel que hoxe en día eu boto moito de menos. Creo que ante situacións tan tráxicas como foi o decreto do Feijóo,
e o decreto do 2010 foi siniestro, o sea, pódese dicir un antes e un despois na cuestión lingüística na escola, pois non vin esa insumisión, ou en moi raros casos. Eu fui unha insumisa tamén con Feijóo. Declareino ante as familias convencendo con argumentos de o porqué, e porque ese decreto non ten fundamento e porque ese decreto non é concebible siquera. Foi unha barbaridade. As familias entenderon enseguida, me apoyaron en todo momento e foron consecuentes. E o propio inspector, cando lle dixen que de ninguna maneira, o sea, que eu me rebelo e me declaro insumisa en contra dese decreto, dixo que o comprendía e que o respetaba. Digo, non, é que con todas as consecuencias o fago. Entón, creo que o futuro da lingua pasa por ese compromiso e que houve sempre e que gracias a eso estamos aquí a pesar de toda esa historia penosa que temos que contar e non esquecer. Antes de estar non estaba o ambiente era... Pero a todo isto non contei a anécdota, perdón, que xa se me esqueceu, foi se ma olla. Bueno, pois o lostre unha noite, era que cando fixemos eses periódicos era para situalo, entonces eles empezaron a contar por que reconoceron o mal que o pasaron, o que sufriron por non poderse expresar como son eles, porque son a mar de espontáneos, de creativos, e o que sufriron na escola. E a escola para eles era unha tortura. E os propias familias decían que comigo, que ao principio me vían como rara, como unha cousa un pouco fora de... Alicia conta a anécdota que o tempo vai pasando. Bueno, pois nada, decían que os nenos viñan felices á escola, os pais, e que lles daba igual o que fixeran, viñan felices á escola. E entón contáronme, e contáronme no libro, no periódico, como que nunha ocasión, bueno, que era o normal, que cando se escapaba unha palabra en galego, pois lles daban, poñían unha multa dunha peseta por cada palabra. Eso ainda o recordaron eles. E nunha ocasión a mestra preguntoulles que, bueno, que lle iban dar, poñer unha lección para estudiar de memoria, como e dixeronlle, señorita, esa xa a demos. E saltalles ela, demos, sois vosotros e vuestros padres. Como? Demos? Demos. Ai, demos de demonios. Demos de demonios. Demos de demonios. Vosotros e vuestros padres. Xa. Hasta que punto Sí. sufriron desprecio pola súa cultura, pola súa orixe, por todo o demais. Entón, eso é o que recolle na anécdota a multa e ese desprecio. Ridiculizando unha palabra, xa demos en nosotros. Entón, Sí, esas multas que se registran depois en máis lugares, hai en algún seminario, en Tui e no de Lugo, polo menos, tamén se registran ese tipo de multas. De feito, o pai de Xavier do Campo chegou a dicir, mira, non podes falar galego no seminario porque non temos dinheiro para tanto. Claro, mas é terrible, non? Que non pensar... Noutros casos, por exemplo, en Vila de Cruces non era unha multa económica, senón que tiña que colocar unha pedra no peto por cada palabra en galego. E ao final do día mandábanos correr, de forma que lles pudiesen caer os pantalóns como un castigo adicional por... Ti, cando, bueno, de todo isto que leva recopilado, bueno, moitas grazas a Alicia, pero ahora sigo falando aquí con Carlos, de todo isto... E despois vémoslo en Betanzos, que a 7:30 en Betanzos, estaremos con Alicia López Pardo tamén. Sí, case a contar o mesmo. Sí, bueno, estades convidadas e convidados todos os que estades. Mas podes facer algunha pregunta adicional. Podes facer preguntas. Claro. Pero eu queríache tamén preguntar, Carlos, de todas as cousas que estuveches descubrindo, que estuveches recopilando e tal, hai algo que te chame especialmente a atención no sentido de a crueldade, a falta de empatía, algo así que digas, había que ser moi mala xente para facerlle isto. Estamos falando de uns nenos e de un pobo, de xente humilde e de xente que se acerca sempre á autoridade, como podía ser a escola e tal, con moitísima humildade. Non se debían de sentir mal. Moitos casos, porque ás veces, por exemplo, despois de morrer Rosalía de Castro, organizanlle unha homenaxe, entre aspas, na cal fala Emilia Pardo Bazán, e que se dedica a criticar a Rosalía de Castro. E, entre outros motivos, por escoller o galego, unha lingua que ela di, nesa homenaxe a Rosalía, pouco despois dela morrer, que
que pode chegar a ser el rugido inarticulado de unha fiera, non? E dis, se acaba de morrer a persoa, Aproveitar, non é sí, unha cousa así, iso é, non, como sí. exacto, moi rastrero, moi desagradável. Despois ves o caso, claro, de moita xente que pois cando no ano 37 un señor publica un artigo ríndose de que os galeguistas xa non poden escribir en galego e dis, os que non matastes ti aos teus tiveron que estar no exilio e o resto están con medo e aínda te rís deles nun artigo, non? E dis, cousas así que Sí, que son che de remexen unha, sí, que é por algo, dentro sí, porque un idioma é o que estamos falando, é unha cousa colectiva, non é unha cousa de unha ideoloxía ou de unha persoa que está en contra, é algo de un pobo, algo Sí, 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 sí. popular, que Eh, poñerse en contra deso é algo... que ver ese odio. Por exemplo, non é moi coñecido en algúns casos, por exemplo, das campañas que houve na radio nos anos 30 tamén contra o galego, despois do golpe de Estado, e ver a maldade tamén de algúns deses discursos contra o galego e contra a xente que o defendía despois de todo o que sofreu, claro, esas cousas, pois sí que tocan. E a violencia física en xeral, as burlas que veremos que continúan aínda no século XXI. Eu aquí o libro termino no ano 86, que é o ano en que se funda a Mesa pola Normalización Lingüística, o maior movimento cidadán en defensa do galego, que non sexa socio que sexa, a mesa.gal. A mesa.gal, anotade o que está dicindo aquí Carlos. A mesa.gal, e ademais é un ano que sai a sentenza do Tribunal Constitucional que marca os limites da oficialidade para o noso idioma, non? O máximo que entende o Tribunal Constitucional que podemos ter, opinen o que opinemos os galegos e as galegas e opine o que opinen os nosos representantes. E o que xa di moito, non? Que o Tribunal Constitucional pode dicir máis que a poboación en referendo, que pode dicir máis que o Parlamento galego aprobe por unanimidade. No entanto, ainda que o libro termina aí, marcando un pouco as bases do que nós vivimos no presente, sí que de vez en cando aparece unha referencia a cousas actuais, porque eu máis recente, sí. burlas nas escolas contra xente por falar en galego, eu coñezo aínda neste século, non? Pois mira, ahora mismo podemos enlazar co libro de Miguel Rodríguez Carnota, que é o presidente de Roxín Roxal, que temos aquí o seu libro Lingua, Poder e Adolescencia. E precisamente Miguel acuñou o termo de acoso lingüístico para os nenos e as nenas galegofalantes. Temos aquí a Miguel que nos vai falar agora desto, enlazando. Eu non sei se o término estaba inventado de antes, desde logo, pero si é certo que hai situacións que eu estudei no libro que se poden considerar como que entran claramente dentro do ámbito do acoso escolar, por falar en galego. E iso era o primeiro que che quería preguntar eu, Carlos, o primeiro que quería comentar contigo. O teu libro recolle a casuística, unha casuística histórica, amplísima, e morre en 1986, creo recordar, non? Estás preparando unha segunda parte do que sucedeu, porque sucederon moitas cousas desde 1986 até hoxe, non? Entón, estás preparando esa segunda parte. Hai 300 páxinas que xa están. O que acontece é que non sei que vou facer con elas, porque é verdade que habería que podar moito, ampliar, entón non o sei. Sí que creo que este libro é un contributo tamén para cousas que poden ser menos coñecidas, menos a partir do ano 86 xa os arquivos da Mesa pois tamén facilitan coñecer tamén máis cousas. Entón non teño claro. Sí que hai 300 páxinas aí, 300, as 300 páxinas están escritas e están preparadas xa. Falta podar cousas, hai cousas aí que... E faltará incluir cousas ou o que sexa. Exacto, mas sí que hai... Caramba, sí pero que hai iso algo. é o libro negro da lingua galega 2, non? Sí, non sei, a ver que se fai con iso. Non teño claro. Non claro ainda. Non, porque se cadra só escoller algúns episodios, se cadra... Porque como tamén, desde o 86... quer dicir, hai cousas que a xente se pode sorprender, non? É de multas contra empresas, pois estou pensando unha empresa de unha froiteira que lle dixeron que non podía usar o galego por motivos sanitarios. Entón, claro, hai historias que sí que vale a pena collelas por motivos sanitarios. Por motivos sanitarios, por a normativa sanitaria. Sí. Entón, que acontece aí? Entón, sí que hai historias que se cadra compensa extractar, máis outras
ou a do ano 95, por exemplo, a Escola de Palmeira, cando no ano 95 se aproba un decreto a favor do galego, nada máis aprobarse un decreto supostamente a favor do galego, expedientan o director do Colexio de Palmeira porque cumpriu ese decreto en dos seus máximos co apoio das familias. Entón, que fago? Expedientan e comeza unha campaña a nivel de Estado mesmo. O ABC saca unha reportaxe dicindo que os niños en Palmeira ya non saben contar en castellano, cousas auténticas barbaridades. Entón, algunhas historias penso que se cade extractarlas, máis que outras, como son máis coñecidas, non sei que facermos aínda, Digo, facermos porque Porque colectivamente... é colectivo, é unha obra colectiva. Sacalo á luz desde logo. ¿No? Mas claro, é verdade que todo isto é colectivo, porque ao final o Miguel fai a tese, entón xa a tese xa está aí. Entón, hai unha información que eu non tiña que tamén teño a través que nos retroalimentamos tamén, e o cal é moi bo, porque somos... Eu creo que podemos. combinan moi ben as dúas cousas, non? Sí. A pesar de que eu estou estudando un fenómeno que é moito máis localizado, porque é localizado no... É con metodoloxía diferente. É con metodoloxía diferente, é localizado no tempo e é localizado no espazo, sobre todo, e no ámbito, que é o ámbito escolar. É certo que se contextualizamos históricamente o que eu conto no meu libro co que ti contas no teu, utilizamos o teu como contexto e que empeza a encaixar todo, non? É que todo encaixa. Tanto encaixa que nos vemos hoxe en Betanzos, sí. Mas non só hoxe en Betanzos, que nos vemos depois o 25 de xullo no festival ás 7:30, presentamos conxuntamente o libro, e despois o 2 de agosto na Feira do Libro da Coruña, sí. Non me lembro a que hora. Eu creo que a 6:30, pero non me fagas moito caso. Entón, nun acto que se chama Luz sobre a Lingua, non? Exacto. E eu que fun o que propuxen o título de Luz sobre a Lingua, pensei na capa do teu libro, non? Que é luz, non? Realmente, estamos botando luz sobre a problemática da lingua galega, pois ti non e moitos outros non están botando, pero os dous que estamos sentados aquí, pois ti a nivel histórico e eu, digamos, a nivel un pouco do presente, metendo unha luz onde sei positivamente que estorba moitísimo e que se din unhas verdades entendendo que a palabra verdade non é absoluta nunca, pero se din unhas cousas que realmente estorban bastante, non? Estorban bastante e veñen un pouco a botar por terra todo o que nos están contando sobre o asunto do bilingüismo armónico, cordial, etcétera, etcétera, que na realidade non existe. Na realidade non, a realidade é moi diferente. É moi diferente. E, bueno, trátase de botar luz e de, ben, pois, expoñer as cousas tal como as vemos e ti dilo moito mellor que a min, eu sempre son máis prosaico que a ti, digo, a ver se sirve para algo, e ti creo que dis sempre a forza do noso amor non pode ser inútil. Colle yo no boneira, non? Colle xa no boneira. Sí, mas non. Colle xa no boneira. Pois buscamos algo entre a ver se sirve para algo e a forza do noso amor non pode ser inútil e, bueno, e a ver se seguimos espabilando un pouquiño. Sí, hai que sementar. Hai que sementar. Sabemos que chegamos a unha xente, a outra non, que os medios que temos máis é importante. Eu penso tamén que o que se vai sementando que nunca se sabe o que pode terminar por... Hai que reflexionar un pouco que sempre que cando a xente di, bueno, non é para tanto, ou iso ahora non pasa, o que non pensan é no resultado. Iso ahora non pasa porque ahora non se fala galego. Pero onde se fala, hai que ir a por ele. E sigue sucedendo. Outro día na presentación de Lugo, sí que nun momento determinado fixeches tamén unha alusión a certa casuística, a certa interpretación da casuística, como que, non foi para tanto, creo que estaba referindo ao seminario naquel momento, non? Sí, as escolas e tal, non foi para tanto, e iso realmente queda reflexado no meu traballo tamén, non? Como os propios informantes, despois de deixaren de falar en galego, moitos deles pois adoptan ese discurso de non foi para tanto, non? Aparte, a min, os traballos como o teu teñen unha virtualidade moi importante, porque ás veces, cando se fai unha pregunta a unha persoa dicíndolle que lingua fala no día a día, esa persoa, como reinventou a súa vida, pode contarche unha
unha historia, é como o recordo de voto, non? Que ás veces a xente recorda votar o que gañou as eleccións. E resulta que pudo gañalo por pouco. E claro, entón, se ti non faz un traballiño de peneirar eses datos, encontrase con información que pode ser errada. Entón, as entrevistas en profundidade sí que permiten dar luz, non, sobre determinados matices, que unha política lingüística que se preocupe de verdade por garantir dereitos lingüísticos e por recuperar falantes, pois necesita partir dese coñecemento da realidade, non dos anestésicos que ás veces nos entregan como estudos. Unha política lingüística que cando chegamos aos tempos da democracia de, bueno, cando morriu Franco, cando foi tal, o caso de Galicia había pouca xente, moita xente vivía no campo e había moita xente sin escolarizar, aínda non, pero había a maioría da poboación en Galicia falaba galego. Moito máis que en Cataluña no País Vasco. Moito máis que en Cataluña no País Vasco, por exemplo. E como se revertiu, como nesas outras comunidades, neses outros países, aumentan os falantes e como nós perdemos. Pero iso de que a maioría da xente falaba galego, nos anos 70, nos digo. anos 70, nos anos 50 e moito atrás, hai testemunhos no libro de Carlos que afirman o contrario, que o galego falaban 4 persoas. Sí, bueno, eso... que non falaba ninguén. Que non se falaba ninguén, que é unha cousa que xa estaba perdida e tal. O bispo Temeño de Ourense, en Galicia non se habla gallego. Claro, sí, prácticamente, sí. É dicir, era a negación, decir... digamos que o discurso, digamos, oficial era como o galego xa estaba absolutamente minorizado daquela, era unha cousa minoritaria que falaban 4 na aldea, tal, pero que o resto da xente, bueno, falaba castelán como... E iso non era certo. Sí, e cando quieto se sente movido é cando hai problema, non? No ano 18, por exemplo, cando o nacionalismo galego se pode presentar por vez primeira a unhas eleccións, porque lembremos tamén o historial democrático do Estado español é o que é. Iso tamén que a veces parece que non, mas é importante lembralo. E preséntase ás eleccións e con que se encontra polo feito de que falan en galego, encontrase con bandas de música que non lles permiten falar, encontrase con disparos, con malleiras, encontrase con que lles interrompen actos cantando a marsellesa, por exemplo, en castellano, non? E o nacionalismo galego acaba conseguindo que o galego acabe sendo lingua de uso político, polo menos ritual nalgúns casos, non? No ano, a finais dos 70, cando expedientan a unha mosiña, unha rapaziña, Marisa Lavandeira, porque comesan, ao final non se expedientar, mas non lle corrixen o exame de matemática e ameazan a mesmo coa posibilidade de un expediente porque respondeu ao exame en galego, a inspectora dille: pero mira, es que el gallego sirve para el recreo ou para los mítines. O cal tamén é moi interesante, porque agora o que non servía no 18, a finais dos 70, entenden que só serve para iso. Mas o que temos que ir conseguindo pouco a pouco é romper os confinamentos, claro. Mira, Carlos, eu creo que a túa obra é unha obra, eu creo que a primeira palabra que entendo que todo o mundo que a lemos e todo o mundo que estamos popularizando desde os nosos recursos, creo que a primeira palabra que se me ven á mente é unha obra necesaria, absolutamente necesaria. Isto había que facelo, o teu. Había que facelo, porque realmente falas dunha casuística e gústame moito como empezas, porque empezas, creo recordar que facendo referencia a un discurso do rei Xoán Carlos. Sí. No que asume, o discurso real, asume o que é o argumento da dereita e da extrema dereita conforme o castelán nunca foi imposto, que foi asumido por vontade propia dos povos. A nadie se le obligó nunca a hablar castellano. Fueron los pueblos más diversos los que hicieron suyo por voluntad libérrima el idioma de Cervantes. De Cervantes non onde deu aulas Alicia, senón Cervantes, o coitado de Miguel de Cervantes. Que culpa vai ter el de todo o que lle poñen en riba estes fachas, non? Entón, claro, hai que romper esa idea de que o galego é imposición, como imposición do galego. A min gustaríame que alguén escribise unha obra tan completa como a túa demostrando que o galego se impón na Galiza, non? Sería imposible. No, mas é curioso que hai continuamente nas redes, e non sei se haberá algún comentario por aquí agora ou senón nestes días, xente que nega o evidente. Por exemplo, na presentación da Coruña, como conta a historia de que a primeira misa en galego foi na cidade da Coruña, nas Capuchinas. Con Espiña, non? Exacto. Manuel Espiña. Entón, tiñan 2 policías.
sempre porta. para ver que A ver o que. entraban, para ver o que pasaba aí, non? Entón, sí, o sea, unha señora Espiña dicindo puxeron que unha multa toda Espiña, dicindo en un que momento determinado. Sí, perdón. sí, pois a multa de Espiña, Sí. contame, pois a Bueno, multa, non eu sei conto se outros que problemas, mas o da sí. multa de Espiña non a sei, así Non a que... sabe, no, pues estudarémolo, pero sí, estivo. Sí, De acordo, puxeron sí, unha coñeso, multa, sí. por exemplo, a ver, as multa ao director da Voz, por exemplo, e o caso de que houve unha radio interesada en emitir as misas en galego, e aí tamén lle dixo Fraga que non se podían emitir porque non había ninguna lei que o permitise. É unha cousa... Non había unha lei que permitise emitir, radiar misas en galego. Exacto, entón Xa era hai como que... tamén cando condenan a 6 meses de prisión e unha multa económica a un xornalista porque divulgou escritos de Castelao no ano 66. Non? Entón, Fraga di que non o fai porque teña nada contra Castelao, que el quer moito Castelao, pero é que non hai ningunha lei que permita O mesmo que permita argumento. divulgar os textos de Castelao e, por tanto, en medio ano de prisión é unha multa económica, non? Que o temos que saber. Un momento no ano 66 no que se nos fala do que acontecía noutros lugares do mundo sobre liberdade de expresión, non? E aquí non se fala. Pois, miren, aquí divulgar Castelao estivo prohibido. Aquí no ano 50, cando morre Castelao, mandan un comunicado aos medios explicando todo o que non se pode dicir sobre Castelao e pechan o suplemento do diario La Noche porque o suplemento falou de Castelao máis alá do permitido. E péchano. Entón, son cousas que é importante. Eu cando lle preguntei a miña avoa, penso que imos un poquinho xa xustos de tempo, cando lle preguntei a miña avoa, analfabeta, mas moi inteligente, ela vai dedicada ao libro tamén a meu pai, e quen era Castelao, ela non sabía moi ben. Ela fixo, Carliños, desas cousas non se fala. Non se fala. Pois temos que falar. Sabía moi ben, Carlos. Pois moitas grazas, encantoume eso de temos que falar, claro que sí. E a forza do noso amor. Non vai ser inútil. Bon, encantados, despedímonos e agora imos para Betanzos, onde imos ter a presentación do libro en directo. Moitísimas grazas, Carlos. É un placer de verdade falar contigo e tes aquí a túa casa. O prazer é meu.